Un dos embutidos típicos dos Ancares lucenses é a androlla. O saber facer da súa xente transmitido de xeneración en xeneración fan único o sabor deste produto da montaña. La androlla lleva costilla adobada y corteza de cerdo, pimentón, sal y ajo, todo natural. A ela se lle adica o domingo de Carnaval unha festa gastronómica desde o ano 1991, a máis antiga da comarca. Moita xente acude ese día na Vía de Suarna para levarse unha peza. Tres androllinas, moi bien. E probala. E a androlla está boa, invítanos a ela, está boa. Está riquísimo. Como vai estar? Sendo de Navia, como vai estar? Unha pasada. Yo vengo desde Barcelona a comerlo, desde Barcelona. Tampouco faltaron outros produtos da zona, artesanía galega e música popular para amenizar a xornada.